espantallo amigo non é un espantallo calquera, senón que, no canto de aterrar os paxaros que peteiran na fruta do seu dono, se fai amigo deles. Esta xenial historia desenvolvese nunha eira na que o seu protagonista está chantado nunha figueira. O non poder realizar ninguna actividade que exixa moverse, faise amigo de todos os animais cos que se atopa. Merlos, un grilo, un can, un gato, establecendo unha relación de filantropía e colaboración. Persoalmente, engaiolou-me a capacidade que ten o noso protagonista para facer amigos. É un personaxe moi entrañable e amable. Pero, se hai unha calidade que destaca nel por enriba de todas, é que é moi curioso e está moi interesado en coñecer mundo e non quere quedarse sempre na eira do seu dono, o tío Ramón de Reborneda. Este libro goza dun vocabulario moi rico e está escrito por Xosénira Vilas, que, persoalmente, penso que é un dos mellores escritores en lingua galega de toda a historia. Ademais, está ilustrado por Xaquín Marín, un dos mellores debuxantes que coñezo. Sabedes que aprendín con esta historia? Pois aprendín o verdadeiro significado da amizade. Emocionoume moito a personalidade do espantallo amigo, pero sobre todo o final, que me pareceu un pouco triste. Aínda así, creo que o espantallo amigo é unha das historias máis interesantes e cativadoras que lin na miña vida.